olvides, Padet. Xo matades, sale entrar, é o único que lles importa. Van levar a todo Cristo por diante, vai ser unha carnicería. Dille que marche. Como entre, revento polos meus mortos. Ey, que os revento. Controla, che tolas, controla. Controlo que me sae do carallo. Queres que a xente se acorde de mala madre como a tolo que os levou a matadoiro? Impártame unha merda. Díxenlo. Díxenlles que como nos tomasen o pelo habían pagar e agora hai que cumprir. Así son as cousas. Agarra aí. Córtalle unha orella. Se lles dades unha orella, Amber, quimos en serio. Non se van a arriscar a entrar. Non van a entrar por unha orella. Espera. Que espero que, mala madre? Estou pensando, hostia. A tomar polo cu. Ven aquí. Ven aquí. Ven aquí. A orella. Vas de a cortarte, ¿vale? Toma. Corta ya orella. Corta ya orella. Corta ya orella. ¡Que ya corta la orella! ¡Que ya corta la orella, hostia!